Pois eu son Yolanda Buceta, de Padrón. Dedícome basicamente a facer galletas todo o día. Galletas ecolóxicas e a nosa marca é Ecogalletas. Ecogalletas naceu primeiramente con outra marca no 2016 e logo xa a partir do 2018 con Ecogalletas e xa metidos máis no nicho das galletas sen gluten, non? Para dar aos celíacos pois unha galleta sabrosa, ecolóxica e, por suposto, sen gluten. Contamos ca certificación desde os inicios xa, desde que empezamos xa nos puxemos co selo. Básicamente porque son consumidora de produto ecolóxico, creo no produto ecolóxico, na limpieza dos produtos ecolóxicos, do aporte de nutriente moito maior aos convencionais. Entón, creo que basicamente por eso, por ser consumidora de ecolóxico. Ahora mismo estamos traballando con 5 galletas diferentes, 4 delas son sen gluten. E logo, en épocas especiais, como pode ser o Nadal, pois sempre temos algún dulce, algunha galleta, algo diferente, pois, máis acorde á época, non? A importancia, sobre todo, é ofrecer algo que vai a ter máis nutrientes e vai a ser mellor a nivel de saúde, non? E, por outro lado, contar ca certificación da Ecogarega, en realidad é o que che dá esa garantía frente ao consumidor final de que efectivamente estás traballando en ecolóxico.